Os bombeiros do Parque Comarcal de Chantada aínda traballaban a media tarde para refriar a vivenda taboadesa na que se rexistrou un lume a primeira hora da tarde. Afortunadamente, non houbo que considerar vítimas e os danos materiais non foron graves. O parecer, o lume xurdiu nunha cheminea e as lapas non se estenderon ao resto do edificio. Foi nunha vivenda antiga e habitada no número 13 da Avenida de Lugo e ata o lugar desplazáronse dous camións do Parque Comarcal de Bombeiros que lograron controlar as chamas, así como o Grupo de Emerxencias Supramunicipais de Monterroso e a Garda Civil de Taboada.